Radioclick, a Europa que enamora. Benvidos unha xornada máis a Radioclick. Son Adriana Paderne e hoxe faremos un breve percorrido polas novas tecnoloxías e o seu papel na nosa tradición oral. Ola a todos, eu son Carla Canosa e xunto con Adriana e os demais compañeiros da clase de TIC de primeiro de bacharelato imos a chegarnos a unha nova aplicación móvil que grazas á innovación e á xeolocalización nos permite manter viva a memoria dos nosos maiores. Sí, Carla, porque as novas tecnoloxías evolucionaron moito ao longo destes últimos anos, axudándonos en tarefas diarias, facilitando o acceso a información de maneira rápida e eficiente. E tamén tiveron un impacto significativo na transmisión oral. E o caso da plataforma que imos falar hoxe, Galicia Nomeada. Sí, trátase dunha aplicación que evita a desaparición de microtopónimos que antigamente se transmitían de maneira oral. E para coñecer esta aplicación galega, temos con nós a un dos seus creadores, o coordinador do Seminario de Toponimia Galego, Vicente Feijóo Ares. Benvido, Vicente, moitas grazas por estar aquí. Hola, bo día, é un placer para min estar aquí con vos hoxe. Este proxecto naceu da colaboración da Real Academia Galega e a Xunta de Galicia. Vicente, podería explicarnos para que se creou esta plataforma? Pois mira, desde o ano 2000 existía un proxecto de recuperación da toponimia tradicional que se chamaba Proxecto de Toponimia de Galicia e entón recollíamos os nomes das terras, porque temos moitísimos, a través dun sistema un pouco rudimentario, pero eficaz, que era que un equipo de filólogos e de xeógrafos ían ás aldeas, quedaban coa xente maior e sobre unha fotografía aérea impresa en papel, pois apuntaban os nomes das terras, dos montes e todo iso que só saben a xente maior. En 2011 pareceuse ese proxecto, cando xa tiñamos feito máis ou menos un 30% do territorio galego. A miña teima, vendo que estamos nun mundo globalizado, que temos as novas tecnoloxías ao noso alcance, non? Todos temos un teléfono móvil, hoxe en día casi todo o mundo ten unha tableta, un ordenador e tal, e vendo que en Galicia somos un pobo voluntario para salvagardar de alguna maneira ou para que non se perdan as nosas tradicións máis ancestrais, non? E o noso patrimonio cultural. E a toponimia forma parte dese patrimonio cultural, non? Entón, pois, a miña teima era que de forma voluntaria a xente tivese un medio para poder subir a unha plataforma que poidese estar en internet e que avise todo o mundo pois os nomes das leiras dos montes e dos regatos e das fontes que sabía, non? Ao final, todos os que nos criamos nunha aldea sabemos, ou os que imos, vos igual non vos criastes nunha aldea, pero ides onde os vosos avós á aldea, escoitades falar de nomes de leiras ou de nomes de fontes ou de nomes de algún penedo, tal, non? Entón, así naceu Galicia Nomeada, como unha plataforma ou como unha aplicación para dispositivos móviles que dá servizo a un proxecto colaborativo no que cada persoa que se dea de alta pode achegar nomes. Entonces, ten un componente interxeneracional. Moito, porque dadevos conta que un dos obxectivos era que participaran as 3 xeracións que pode haber nunha casa, non? Pois vos, a xente nova, que xa nacestes case cun móvil na man e sabedes manexar unha aplicación, sabedes que é moi sinxeliña o día que vos veña a falar dela, e despois están os vosos pais, que tamén algúns nomes saben, e despois están os vosos avós, que son, digamos, que un dos maiores activos culturais que temos neste país. En liñas xerais, Vicente, vostede diría que as novas tecnoloxías axudan ou perxudican a tradición oral, tan arraigada na nosa cultura? Axudan sempre. Novas tecnoloxías son maravillosas para case todo. Pero neste caso sí, porque grazas ás novas tecnoloxías, pois gravamos o que falábamos antes, non? Gravamos como pronuncian os nosos avós e as nosas avós os topónimos, iso. Moitísimas grazas, Vicente, por compartir connosco este ratiño de radio e amosarnos outras utilidades das novas tecnoloxías a través do seu proxecto. Moitas grazas e ata a próxima. O prazer é meu.